Boas tardes. Lugo afiánzase como destino turístico, segundo sinalan os últimos datos oficiais que deixaron en agosto unha ocupación hoteleira media do 88% nesta provincia. A Ribeira Sacra e Lugo Centro foron os principais destinos elexidos polas viaxeiras e os viaxeiros. E buscamos hoxe, dende a Radio Galega en Lugo, as claves e os retos de futuro dun sector estratégico nesta provincia. E para iso contamos con Jacobo García Bobadilla, secretario da Asociación Provincial de Empresarios de Hostalería e Turismo de Lugo. Boas tardes. Hola, boas tardes. Tamén está Guido Álvarez, guía turístico e responsable de Guido Guía. Moi boas. Moi boas. Dende o Concello contamos con Maite Ferreiro, concelleira de Turismo. Boas. Hola, bo día. E dende a Xunta, Paloma Vázquez, xefa da Área Provincial de Turismo en Lugo, da Axencia Turismo de Galicia. Benvida. Bos día. O gran reto do sector turístico dende hai anos era o de conseguir aumentar as pernoctas, porque tradicionalmente Lugo sempre foi un destino de paso, unha cidade a que se achega a xente pois a modo de excursión. Mudou isto algo? Son satisfactorios os datos de ocupación hoteleira deste verán? Cal é a valoración da APEL? Sí, polos datos que temos é satisfactorio porque non descenderon as pernotacións. Aumentaron no que na Mariña, sobre todo no mes de agosto, pero seguimos ca franxa que non damos sobrepasado de 2 noites, sobre todo no que é na capital. A capital esperamos que eso en un tempo inmediato pues podase sobrepasar. En xeral, bueno, un balance positivo porque sigue aumentando, non? Sí, sigue manténdose e aumentando. Entonces, vemos que sí, que os datos son bons en toda a provincia. E o que queremos é a desestacionalización e que non se perdan esos datos. Como guía turístico, Guido Álvarez está en permanente contacto coa xente que visita Lugo. Como é o perfil dos e das viaxeiras? Bueno, eu sempre digo mesmo que claro, eu non me movo por estatísticas nin por datos oficiais, no? O sea, a miña opinión ven un pouco da propia experiencia, no? Bueno, así como pasei moito tempo fora de Lugo, vivindo, bueno, no estranxeiro e demais, tive en contacto co turismo de Lugo xa dende o 2007 a nivel profesional, traballando na oficina de turismo da Xunta cunhas prácticas, o ano seguinte cunha beca da Xunta. E sí que vexo unha evolución grande dende aquelas, no? O sea, eu que estaba na oficina vía naquel momento que Lugo era un destino prácticamente de paso, no? O sea, viña moita xente que era de paso. E vexo unha evolución no senso de que cada vez máis Lugo é un destino como dicilo, de base para moitos turistas que veñen a Galicia e queren moverse por toda a comunidade, incluso por Asturias e tal. Claro, Lugo nese sentido está moi ben ubicado e aparte vai medrando un pouco a impresión que hai en xeral de Lugo, no? Porque a viralidade, as redes sociais e tal axudan tamén moito. Percibo tanto a nivel observación como a nivel profesional que cada vez máis xente queda máis, no? Tamén é certo que os produtos que traballo eu son dun perfil de turista que queda, no? Quero dicir, non traballo moito eu de momento, polo menos, cos típicos tours e grupos que veñen de paso, no? Eu, en xeral, traballo máis con grupos que quedan ou incluso con xente de Galicia ou de Lugo mesmo, no? De feito, agora que son autónomo, estou promovendo moito que a xente faga turismo na propia cidade, no? O sea, que os propios lucenses visiten toda a cidade e os arredores, no? Sí, porque ese é outro gran reto. Sí. En todo caso, como é esa xente que nos visita? Víamos moitas familias este verán, bueno, pois parellas con fillos e fillas, pero tamén xente de máis idade. Non sei como, a lo menos os que se achegan a ti a participar nesas visitas guiadas. Sí, bueno, como comentaba, no, que sí que é certo que, bueno, sobre todo ahora que me fixen autónomo, pois xa me contactou xente directamente, familias, grupos de amigos, etcétera, pero sí que veño traballando un moito, como dicilo, con estudantes Erasmus, con xente que ven a facer estadías doutorais, por exemplo, a Galicia, tanto a Lugo como a Santiago, etcétera, xente que ven pois a pasar curtos períodos, no, prácticas, etcétera. Claro, esa xente evidentemente queda máis tempo, no?
percibo que hai moita xente que ven a quedarse un tempo en Lugo, non? Logo a nivel turístico, pois sí, claro, nese senso, pois dende a hotelería, pois haberá datos máis fiables e oficiais, non? Pero eu observo iso, que cada vez máis xente se queda así. A muralla e a catedral son, lóxicamente, os monumentos máis visitados, pero que comportamento tiveron os museos da rede municipal? Mesmo o Centro Cultural do Vello Cárcere, que este verán ampliaba as visitas guiadas. Maite Ferreiro. A verdade que se está notando un aumento de visitas á nosa cidade. Eu trouxen uns datos así moi curtos, porque tampouco é cuestión de aburrir a audiencia, pero, por exemplo, no Vello Cárcere, nos meses de xullo e agosto pasaron ou ben visitas soamente a ver o edificio, porque se é certo que só o edificio pois ten unha visita moi axeitada, pero tamén va haber exposicións ou actividades. Pasaron no mes de xullo e agosto 6.151 persoa. Por exemplo, decir que pola Casa dos Mosaicos en agosto pasaron 7.980 persoas. Tamén no Mil en agosto 521. Na Sala Portamiñá en agosto de 2019 pasaron 1.089 persoas. Tamén destacar que, por exemplo, no que levamos do mes de setembro, que levamos 3 días, temos datos de que pola Oficina de Turismo pasaron 450 persoas. Por lo tanto, son datos fiables que están aí e que demostran que, aínda que non acadamos esa pernotación de máis de 2 noites, pero sí é certo que é un paso adiante, porque se esas persoas que nos visitaron este verán ou este ano quedan contentas, satisfeitas, pois, lóxicamente, van ser un atractivo para a hora de ir contando as súas amizades aos seus países, aos seus lugares de orixe, e tamén pode supoñer que a próxima visita sea para quedarse xa máis días, porque valoran que Lugo dá moito máis que ver que un solo día de estancia aquí. Outro factor a destacar é que está, tras estes vos datos, ten que ver co Camiño de Santiago. Dende a Xunta traballan xa dende hai tempo no Xacobeo 2021, pero a declaración da ruta primitiva como ben mundial supuxo tamén un antes e un despois no turismo en Lugo. Paloma Vázquez. Pois sí, é indudable, é evidente que a declaración como Patrimonio da Humanidade tanto do Camiño Primitivo como do Camiño Norte notase perfectamente un antes e un despois. A mí o que me interesa, máis que os datos concretos do número e das estatísticas, é a tendencia. E a tendencia son de datos moi bons en todos os ámbitos. Creo que o máis positivo é que sexan todos no mesmo senso. É dicir, a importancia dos camiños de Santiago no seu paso pola provincia de Lugo está a medrar o número de visitantes, está a medrar o número de oferta en plazas hoteleiras e extrahoteleiras, e creo que todo vai na mesma dirección. Non son datos para dormirnos congratularnos se xa está, son datos para seguir traballando moito, porque queda moitísimo que facer. Os datos son bons, pero creo que temos marxe de crecemento todavía moi amplio, tanto no Camiño de Santiago como nas visitas que xera os visitantes que veñen por primeira vez a través do Camiño e despois deciden repetir e coñecer Galicia máis polo miúdo. Aquí teñen que ir da man as administracións públicas e o sector privado. Bueno, quería recoller un pouco a vosa valoración en relación por onde se debe de seguir traballando pois para manter e mesmo afianzar estes resultados. Xa abrimos todos os micros, pode intervir o que queira. Pois creo que a colaboración público-privada que estamos a facer dentro de Turismo de Galicia a través do clúster de turismo é moi importante. Levamos xa anos con esta colaboración e creo que o traballo a vista está, tanto dos resultados como de implicación do sector privado co sector público, tanto non só en accións promocionais, que é o que a xente ve, sino tamén en labores de ordenación.
Detrás de todos estes resultados ten que haber un traballo, e un traballo en moitos sentidos, e o traballo de ordenación turística, que non é o máis vistoso, pero que sí é fundamental para ter uns servizos de calidade, ou estamos a consensuar sempre co sector privado. E dende o Concello, mesmo tamén dende a Deputación, onde Maite Ferreiro tamén asume a responsabilidade da área de turismo, traballan aí para potenciar tamén todos estes recursos. Efectivamente, dende a área de cultura, turismo e promoción de lingua do Concello, tamén en colaboración con outras administracións, porque eu creo que aí sí que estou de acordo e coincido totalmente que traballar para mellorar a calidade das nosas cidades, para recibir as persoas que nos achegan, é un compromiso de todos, do sector privado, dos axentes implicados e das administracións. Lóxicamente temos que colaborar e traballar na mesma línea. E nos, desde logo, que sí, imos a traballar, a nosa idea é queremos un turismo sostible e de calidade. Non queremos que Lugo tampouco acabe convertida en cidades donde os turistas son casi odiados, entre comillas, non? Ou unha especie de saturación que, desde logo, é algo que non queremos, porque as persoas que vivimos en Lugo queremos disfrutar tamén de Lugo, non queremos que teñamos vernos a obriga de marchar a vivir fora da cidade, ou non disfrutar dos paseos, non disfrutar das tapas, dos viños e dos actos que se fan no entorno dentro da cidade. E aí, nese sentido, nos creemos que sí, que temos que traballar a favor de conseguir un turismo de calidade sostible, e para elo contamos, como xa se dixo aquí tamén, con facer un turismo ao longo de todo o ano, que non sexa un turismo estacional, e por aí vamos encamiñados. A nosa actividade, queremos facer unha programación cultural que ao longo do ano, ou por menos dos semestres, as persoas que organicen unha viaxe a Lugo poida axudarlles tamén a decidir se viaxan en un mes ou se viaxan en outro, porque van a ter, a parte do atractivo da propia cidade, van a ter atractivo de actividades culturais que se van a celebrar. Eu onte, por exemplo, poño o exemplo que celebraban a Asociación de Cántigas e Flores na Praza Maior, un festival, a Feira do 48. Estuven ali pola mañá e pola tarde, e a verdade é que daba un gusto ver a xente dos turistas, a cara dos turistas, das persoas que nos visitaban, chegar ali e encontrar aquele espectáculo con baile tradicional, posibilidade de comer unha ración de pulpo ali, que eso non vai en contra do sector hosteleiro que está distribuído polo resto da cidade. Ao contrario, cando hai un evento dese tipo, todo o mundo se beneficia. Entonces, tú, cando vas a unha cidade e encontras unha festa deste tipo, donde a maiores te levas esta sorpresa, máis importante a hora de que eses visitantes vayan falando de Lugo e despois sepan o que van a encontrar tamén ao longo do ano. E que papel ten que xogar o sector da hostalería? Por suposto, traballando ca administración. Como a nosa asociación é provincial, temos o beneficio, o luxo de poder traballar ca Xunta, ca Diputación e máis co Concello, claro. E para nós, desde esa promoción que se pode facer desde a administración, responder con inversións. E agora estades vendo que en Lugo parece ser que a iniciativa privada está invertindo en hotéis. Ademais, os hotéis buscan ofrecer algo complementario, vale, como poda ser o que se quere montar en Ramón Ferreiro. Preto, sabedes que va a venir outro hotel, e despois no centro estáse un pouco a arranxar casas para convertilas en pisos ou en apartamentos de uso turístico. Como dice Paloma, claro, desde a legalidade, a competencia é boa. Canta máis competencia, mellor, porque eso os de fora o van a valorar. Cantos máis establecimentos tengamos, máis turistas e máis eventos a nivel de convencións ou de reuniones ca universidade se poden facer en Lugo.
Pero, ademais do que son as prazas hoteleiras, tamén outra peza fundamental neste sector é o que afecta os hostaleiros. Tamén entendo que hai que seguir insistindo e traballando por ofrecer a mellor das calidades, que tamén é outra das grandes bandeiras nosas. Claro, outro factor no que estamos involucrados pois é no produto, no? O produto cercano, máis preto das vilas que visitan os turistas, pois ese produto hai que revalorizarlo, porque é un produto que non está en outras provincias, no? Está en esta, entón, claro, lo mismo, é algo obligatorio desde a asociación, pois intentar fixar xente, población no rural, a través da explotación de produtos, ou bien, como decía Paloma, dos camiños, que son moi importantes para nós. Entón, bueno, pois todo eso é o turismo. A etnoloxía, o patrimonio cultural, o patrimonio gastronómico, é un conxunto moi amplio, pero sempre temos que miralo, como dicimos aquí, desde a calidade. Non podemos morir de éxito, temos que ir pouco a pouco, queda moito por facer, sabemos máis menos o que queremos, e cada un pois tiene que actuar no seu campo. Non sei se queres apuntar algo, Guido. Sí, a verdade neste senso sí que teño bastante que dicir, no? Porque, bueno, eu levo moitos anos no mundo do turismo, os últimos 4 en Lugo e tal, pero agora vou entrar xa do outro xeito, no? Estou entrando, no? Como autónomo, cas miñas ideas xa o 100%, no? Quero dicir, nos proxectos nos que estiven, pois deixei o meu selo, pero é distinto, no? Entón, bueno, na miña formación estivemos sempre falando desto, no? Da necesidade de sinerxias, de unirse, etcétera, no? Entón, a verdade é que non me atrevo a facer unha valoración profunda, pero sí que, dende a miña experiencia, vin que se pode facer máis, tanto na cooperación privada como co sector público, no? Un exemplo, por exemplo, é un proxecto que estamos lanzando ahora de visitas guiadas para as afeccións visitantes, que saiu de que o presidente da Federación de Peñas do Lugo, é amigo meu de sempre, Román Sánchez Besteiro, leva un ano vivindo isto de recibir as afeccións, e claro, cando lancei o proxecto de autónomo, díxome, pois vamos a experimentar, a ver que pode sair de aquí. Fixémolo co afección do Extremadura, foi un exitazo, no? Entón, agora, por exemplo, a min gustaríame, estou tratando de facelo, de, digamos, unir a este proxecto a todos os clubes deportivos da cidade, incluso deporte escolar, que tamén trae moita xente cada fin de semana, unir as administracións, o sector privado e tal, porque nos interesa a todos, eu creo, no? De feito, aínda que partise do Club Deportivo Lugo, eu creo que a todos os clubes da cidade é bonito, é romántico pensar nun proxecto así, non? Sen dúbida, o turismo deportivo, por describilo de algún xeito, tamén atrae a moitísima xente á cidade de Lugo. Pois comprobámoslo estes anos, por exemplo, cando xoga o Sporting de Xixón ou o Deportivo da Coruña, sí, como se enche a rúa dos viños. A verdade é que deixan moitos cartos, ademais, aquí na cidade. Pero está preparado Lugo para asumir un potencial aumento do turismo, ou apostades máis porque siga de maneira escalonada? Cando queirades. Creo que é fundamental que as cousas se fagan con bo xeito. Os crecementos impulsivos tamén traen baixadas impulsivas. Creo que hai que ir acompasando a oferta coa demanda. Nese camino estamos. Es decir, os promotores privados son eles quen decide se vai abrir un hotel ou non. Pero tamén desde as administracións, a través das accións de fomento, pois podese impulsar a mellora o crecemento destos establecementos. Acabamos de sacar o ano pasado todo o programa de Reformatur para axudar aos establecementos hoteleiros a mellorar as súas instalacións e a dar máis calidade, a ampliar, a mellorar, e creo que son axudas importantes que se están acollendo establecementos de toda a provincia. Máis diñeiro que tiveramos para poder invertir, pero vamos, pouco a pouco. En canto a infraestructura turística, pois creo que Lugo Capital ten todavía que medrar moito, sobre todo, pois eso, cando falamos do camiño primitivo,
pois temos, por exemplo, que en Lugo nestes momentos hai 7 albergues turísticos fronte aos 24 creo que son en Sarria, os 20 en Portomari, o sea que todavía hai moito marxe de crecemento. Tamén están os proxectos que decía Jacobo dos novos hotéis en Lugo, que creo que van a dar oportunidade de aloxear pois a ter unha capacidade maior para eventos tanto deportivos como de congresos, como que son os que nos interesan tamén neste momento de cara a desestacionalizar e a ter un turismo un pouco máis ao longo do todo o ano. En canto ao resto da provincia, pois temos moita variedade, é unha provincia moi complexa, moi extensa. Temos a Mariña con unha estacionalidade máis forte, pero con un 100% de ocupación en verán, prácticamente, que tamén está a medrar nas infraestructuras e está a facelo ben, o que eu estou satisfeita é que os hotéis que se están a abrir son dunha calidade excepcional, pero non só os hotéis porque se sean de 4 estrelas, os albergues que se están a abrir tamén son bastante máis que dignos, son uns establecementos de moita calidade, a pesar de ser albergues que outro tipo de aloxamento. Pido vos un pouquiño de brevidade porque estamos xa chegando á recta final deste debate. Si, eu, se me permitides, quería retomar o que dixo Guido no tema de que moitas veces a propia xente de Lugo non coñece, non é sabedora do que temos, non? Costa, a min resultame extraño cando, por exemplo, falas con persoas do Mil, do edificio que temos, do que temos ali, e claro, hai moitísima xente en Lugo que nunca foi ao Mil, hai moitísima xente que ainda nunca foi ao Bello Cárcere, e sin embargo despois hai proxectos que unha vez que hai unha continuidade, si hai un número de xente que xa participa como lle gusta, pois xa o marca no calendario. Eu, por exemplo, poño, porque ademais vamos empezar este ano outra vez con un proxecto que está funcionando moi ben, que son visitas ao cementerio de San Froilán, que ao principio xenerábase un pouco de recelo, pero realmente cando tú empezas a ir a esas visitas teatralizadas, pois ves a cantidade de respeto que hai ali e como tamén coñecemos e sabemos pois de todos os personaxes, de todos os persoeiros vinculados a Lugo que están ali enterrados, e como coñecemos figuras que de outra maneira pois ao mellor non o coñecíamos, non? E eu gostaríame falar de esta programación que ademais este ano lle puxemos o título de E logo ti que envesendo, que empeza este domingo, donde se vai a falar pois de pintores, de poetas, de persoas con oficios que están enterrados ali, e bueno, animar a propia veciñanza de Lugo que coñeza o que temos aquí, porque é unha pena non coñecelo, non? Última reflexión dende Apel. No, seguir invirtiendo porque el futuro está ahí con cabeza y que no les dé miedo al sector empresarial a invertir en hostelería, en turismo, en producto, pues ya sea visitas o como guías, es decir, nosotros también admitimos técnicos, no solo gente, empresarios que tengan detrás un edificio o un negocio, ¿no? Aceptamos técnicos porque, bueno, el futuro está ahí, se está profesionalizando a través de los caminos, pues todo lo que necesita el cliente. Al fin y al cabo, estamos al servicio del cliente. Lo que quiere el cliente nos da muchas pistas de por dónde tenemos que ir. Pero bueno, siempre con cabeza, sin prisa y con la normativa y sin miedo tamén. Sí, bueno, da miña parte, pois creo que estamos nunha boa situación no sentido en que hai moitos exemplos negativos de planificación turística dos que podemos aprender, ¿no? Entón Lugo ten todas as posibilidades de facelo ben, ¿no? Realmente creo que non temos que ter medo tampouco porque a marxe aínda é grande. Quero dicir que Lugo aínda ten moito que medrar, e o que temos que facer é unirnos, que isto tamén o digo de xeito importante, porque estamos marxinados realmente tanto por Santiago como por Madrid en moitos sentidos, e vamos, temos que unirnos os lucenses para defendernos, porque eu creo que é a única vía, e de feito eu como emprendedor turístico aposto absolutamente por Lugo e pola provincia,
porque necesitamos eso. Bueno, pues moitísimas grazas a todos e todas por, achegarnos todo este análise en relación ao turismo en Galicia. Despedimos xa a Jacobo García Bobadilla dende Apel, tamén a Guido Álvarez, guía turístico, Maite Ferreiro dende o Concello de Lugo. Gracias, un saúdo. E Paloma Vázquez da Xunta, moitísimas gracias. Moitas grazas. Ata aquí este debate sobre o turismo en Lugo.